que esta institución esté a punto de cumplir 100 años. 100 años de historia formando, animando, divertindo, deleitando co seu bo facer a milleiros de persoas. Podedes crernos cando dicimos que estar hoxe aquí neste incomparable marco do Teatro Principal de Ourense é a maior honra que levamos tido na nosa breve pero intensa trayectoria. Se se dan conta, estou utilizando a primeira persoa do plural neste discurso e non é algo que deba pasar desapercibido para os ointes. A primeira destas variables ten que ver co seu valor artístico, pero por riba de todo, humano. O que nos identifica onde temos chegado é a amizade e a unión por riba de idades, pensamentos e mesmo procedencias. Cando falamos entre nós, cando contamos o que facemos, cando publicamos nas redes sociais, cando nos escribimos, soemos utilizar frecuentemente a palabra familia, familia regulir.